Seguen as protestas en toda a comarca en contra dos recortes de profesorado para este curso. Desta volta foi a AMPA Alecrín do Colexio Cernadas de Castro de Lousame a que quixo manifestar a través desta concentración o seu malestar ante a decisión da Consellería de Educación de retirarlle o especialista en audición e linguaxe. A este recorte súmase a perda dunha coidadora das dúas con que contaron durante parte do pasado curso. A Xunta retíranos a profesional de audición e linguaxe, ademais dunha previa retirada de unha das nosas coidadoras. Entonces, poñémonos en contacto ca AMPA e intentamos buscar solucións. Somos un cole pequeno, moi familiar, é o único cole que hai neste concello. Pedimos, por favor, que non se nos quiten os recursos, un recurso moi necesario, unha profesional de AL, temos 40 nenos ahora mismo matriculados na escola que precisan desta atención. Pedimos tamén que se visibilice o que están a sufrir as escolas galegas, vale, que é un recorte brutal de todos os especialistas, profesorado e recursos xerais, que hasta aquí chegamos, por favor, que necesitamos unha educación de calidade, unha integración real, non só en papeles. Estos recortes expoñen os nenos con necesidades a un abandono na escola. A presidenta da AMPA explicou que a directora do centro lles transmitiu que existe un compromiso verbal de educación para contratar a un mestre de audición e linguaxe. Confían en que a administración cumpra co prometido, pero teñen as súas dúbidas, polo que manterán as protestas ata que a notificación se faga oficial. Acábannos de notificar e ter coñecemento de que aínda están contratando persoal, que se baralla que o mestre de audición e linguaxe poda caer para o noso centro. Confiamos na súa palabra en que así sexa, pero polo momento non temos nada firmado, vale? Si obviamente isto queda confirmado definitivamente de que está firmado e de que temos o profesional a tempo completo, porque tampouco nos valdría de que nos estean dicindo que conceden o profesional para o centro e que veña 2 horas. O sea, con 2 horas non solucionamos esta problemática. E o que decía a compañeira e nai dun alumno afectado, con un coidador malamente nos vemos para sair adiante co curso. O sea, vale, concedemos o a ele e que pasa co coidador? Que pasa con eses nenos? Na actualidade o centro conta con máis de 40 alumnos con necesidades de apoio educativo, 3 deles a tempo completo, polo que é imprescindible contar con alo menos 2 coidadores.